En Porto do Son, o papel central do mar non só se percibe na súa ribeira. As casas de Salazón son parte fundamental da historia do concello. Mais hoxe, moitas refórmanse para converter os seus usos e aproveitalas. Un dos máis habituais é a restauración, como ocorre no restaurante Casa do Tella e Rosalía. É unha antiga fábrica de Salazón e tamén é a vivenda de meus avós. Entón, o que quixemos sempre deixar patente o da fábrica de Salazón, porque, bueno, hai restos de pías. Meu abuelo era mariñeiro e ramador, e toda a parte de dentro e queren emular como camarotes de barco, unha carta mariña, e despois tamén está a parte máis familiar, que é o libro de familia, o forno de miña abuela. Despois intentamos tamén recuperar algunha receta que tamén ten moito que ver ca fábrica de Salazón e resaltar por encima de todo na nosa cociña o azul de Portosín. Ese é un dos nosos obxectivos e, bueno, creo que non nos estamos facendo tan mal cando a xente lle gusta. A nosa cociña é unha cociña entre vanguardista e tradicional, tamén é un pouco de fusión. Trátase de maridar o que son os produtos locais con outras formas de cociñar do mundo. De feito, o noso plato estrella é o ceviche de xarda. Outra da ventaxa que temos é que o peixe azul ven a este puerto. Entón, nós podemos ter a máxima frescura. A sardiña, a xarda e o xurelo. Esos son os tres principais peixes. Ca xarda facemos o ceviche, ca sardiña facemos unha salazón e logo facemoslle un toque final de afumado, e co xurelo facemos un tiradito de xurel, que vai laminado e vai un pouco curado tamén. Temos bastante gama de viños. En branco traballamos Godello, Albariño, Ribeiro. Despois temos 2 humillers de sala, que son os que realmente poden aconsellar aos clientes como maridar esos platos que lles vamos a presentar. Os postres que facemos nesta casa son todos caseiros. Temos unha tarta de queixo ao forno, unha tarta de lima a punto de sal, brownie con xeado de mandarina, e logo temos unhas cañitas recheas de crema. Este ano facemos 10 anos. Para nós o local non só a importancia como un negocio, sino que tamén é a exaltación da figura de meus avós. Eu levo unha áncora e un rosal e 2 nomes, Tella e Rosalía. Esos eran meus avós. Era unha tatuaxe que levaba meu abuelo na honra de miña abuela. Na áncora hai 7 rosas, que eran os 7 fillos que tiñan naquel momento, porque eles chegaron a ter 15 fillos. Aí están, a terra e o mar xuntos.